Mutacións urbanas, Visibilizando o Invisible, é un proxecto que se basa na democratización da arte contemporánea, dos procesos de creación, apostando por crear, experimentar, achegando estas técnicas e disciplinas a toda a cidadanía, basándose na inclusión social. Que nestes tempos convulsos a arte é un medio moi útil para entendernos, é unha liña de traballo desde STH que nos gusta desenvolver e que nesta ocasión realizamos en colaboración co Concello de Santiago e a Deputación de Coruña. É unha iniciativa que naceu no 2016 cunha primeira edición máis breve de 5 laboratorios e este ano pois, ampliamos a 6 entre Santiago de Compostela e o Concello de Teo para intentar achegar a nosa forma de traballar e de vivir a distintos colectivos da cidade. Traballamos ao mesmo nivel distintos artistas experimentados e distintas asociacións de Santiago de Compostela e do Concello de Teo e colectivos para crear conxuntamente e trasladar á cidadanía e á cidade pois, os seus soños, desexos, ilusións, queixas, necesidades. As persoas, que non os públicos, as persoas están desexosas de crear e de participar activamente, non simplemente recibir información, consumo e demais. A cultura é un dereito, é maravilloso ver como se disfruta creando en colectivo e como de todo este traballo se xerarán proxectos hoxe, pero tamén a posteriori.